Sempre me gusta topar con novos retos. Por un lado está a parte da aventura, de que me gusta ir a descubrir cousas novas que non sei que vai ser o que me atope. Quizás a veces tamén pois, a curiosidade e aprender. En certo sentido, o Borg tamén é isto, porque comezou simplemente coa parte das boias. Pois falo coa miña familia ou con amigas e imos ás praias a buscalas, implica pasar o día fora, estar na natureza. E ao mesmo tempo pois, tamén é fixarte nos detalles moitísimo, pois vas mellorando a técnica, vas probando outras, e entón pois, esa parte, en certo sentido, pois, tamén é a aventura de Borg. A Laura de hai 10 anos diríalle que fixese exactamente o mismo que fixo porque... non sei, porque mola onde estou agora e non cambiaría nada do que teño ao meu arredor. Que siga explorando o mundo, que siga pasando super ben, que siga sendo aberta, falando coa xente, querendo probar cousas novas e querendo aos seus. Porque a mí, o sea, si eu estou aquí pola xente que está ao meu arredor.